Hola, que tal? Hoxe ás 10:30 da mañá chegaba aos Peares a conselleira de Sanidade Rocío Mosquera, que mantivo unha reunión co presidente do Consorcio Local dos Peares e alcalde de Carballedo, Julio Yebra Pimentel. Posteriormente fixeron unha visita ao novo centro de saúde desta localidade composta por 4 concellos, entre eles o de Carballedo. Este centro comezou a funcionar esta mesma semana. Na visita polas instalacións, a conselleira interesouse polo seu funcionamento e falou tanto cos profesionais que traballan no centro como cos propios usuarios. Tamén visitou as consultas e comprobou de primeira man como quedaron as instalacións unha vez rematadas as obras, nas que a Xunta investiu case 300.000 euros. A conselleira amosouse moi satisfeita co resultado do novo centro de saúde, que aforrará traslados dos veciños a outros centros para facer algunhas das revisións que antes non había. Bueno, pois a verdade é que quero en primeiro lugar agradecerlle ao Consorcio, na figura do seu presidente ademais, que me invitaran hoxe a ver o centro, que empezou a funcionar esta semana, é dicir, bueno, fixos o traslado do centro anterior, do centro antigo, o fin de semana pasado, empezou a funcionar este lunes. Entón, bueno, me invitaron a vir e eu encantada, porque a verdade é que é un centro precioso, bueno, me imagino que xo vistes, é un centro moi bonito, un centro de 250 metros cuadrados, no cual invertimos casi 300.000 euros o Sergas, e que eu creo que é unha boa noticia para todos os ciudadanos, para todos os habitantes daqui dos 4 concellos, porque ao fin e a cabo son de 4 concellos, non? O médico e a enfermeira, a verdade é que están moi contentos co centro, e eu tamén, por suposto, a xerente de Ourense, porque aínda que son 4 concellos, 2 de Lugo e 2 de Ourense, pois o centro depende da xerencia de Ourense. Bueno, xa o dotaron de informática, que non tiña todavía, co cual poden ter receta electrónica e historia clínica electrónica, creo que é un gran avance, e tamén se vai a facer a proba do Sintrón aquí, de maneira que os pacientes non teñan que trasladarse nin a Monforte, nin a Ourense. Entonces eu creo que é unha moi boa noticia e ademais, bueno, nun día precioso e nun sitio, la verdade é que é fantástico. Así que moitas gracias por a invitación, alcaldes, e bueno, vamos moi contentos de ver o centro e de que se poña en marcha. Despois da visita, tanto a conselleira como os alcaldes dos 4 concellos e outros cargos ali presentes fixéronse unha foto de familia para inmortalizar este momento.